Bueno, bos días. Estamos hoxe para presentar o evento que se vai desenvolver este sábado durante toda a mañá no pabillón municipal A Marisma, na modalidade deportiva de judo, unha nova edición de Soga Judo, que Redondela xa tivo oportunidade de disfrutar noutras ocasións. O máis importante, quería agradecer sobre todo a Xunta de Galicia e a Secretaría Xeral para o Deporte, a que representada con Daniel Benavides, a Delegación de Pontevedra, e a Federación Galega de Judo, co seu presidente á cabeza, Mario, esa confianza e querer voltar a Redondela, non? Porque para nos é moi importante, sobre todo cando se desenvolve un evento determinado, vemos que hai continuidade, significa que Redondela está acollendo perfectamente esa coorganización ou colaboración, que Redondela ten unhas instalacións adecuadas para esta práctica. En primer lugar, pues dar las gracias al Ayuntamiento de Redondela, aquí personificado en su alcalde y el concejal, que por recibirnos y por acogernos también como en pasadas ediciones, y a la Secretaría Xeral para o Deporte, está aquí el jefe de Servicio Provincial de Pontevedra, por la confianza que también año tras año pues nos dan para poder realizar este tipo de eventos. La jornada que se va a celebrar es la segunda fase del programa Soga Judo, que está incluido dentro de los Xogos Galegos Deportivos que organiza la Secretaría Xeral para o Deporte, y el objetivo fundamental de estas jornadas es, en primer lugar, educar, en segundo lugar, formar deportivamente, y el tercero, y no menos importante, pues acostumbrar a los niños y a las niñas que van a venir aquí a Redondela, a acostumbrarles a participar en eventos deportivos con público, pero teniendo sobre todo pues muy presente el respeto, la educación y la formación deportiva. Agradecer é a palabra que se estaba empregando hasta ahora os meus anteriores intervintes, pero tamén quero felicitar, engadir a palabra felicitar, porque o judo chegou a Redondela fai 3-4 anos para quedarse, e cando se fan as xornadas e decimos as sedes destes eventos que son o Soga Judo, a petición da Federación e a petición dos participantes, sempre decimos Redondela e outras localidades, porque Redondela, as instalacións, pero sobre todo non son as instalacións, senón o grupo humano de xente que está vinculada ao mundo de deporte, concellal de deportes, propio alcalde, equipo de goberno, están sempre a carón de toda a organización. E xa trascende e é unha felicitación, e veñen os participantes e os clubs veñen de moi bo agrado aquí a Redondela, co cal é para estar contentos. Adiantamos esta presentación, entre outras cousas, pois tamén para dar difusión para estas jornadas que se fan previas de iniciación, que é o judo, esa aproximación, porque, como decían tanto o concelleiro como o presidente da Federación, a formación é o que unha das cousas que temos sempre en mente e buscamos, e é prioritario para nós, a formar os rapaces. Hoxe temos a posibilidade de poder disfrutar e ampliar a oferta deportiva dun deporte minoritario aquí en Redondela, que non ten unha implantación como teñen outros deportes, con ánimo de darlo a conocer, e como fixemos pois co badminton, con outros deportes tamén minoritarios, pois que se poida implantar aquí en Redondela este deporte pois para a súa práctica. Sei que contamos coa colaboración da Federación e da Xunta de Galicia para ver as distintas fórmulas para poder implantalo, e nós temos tamén encima da mesa a posibilidade de facer unha pequena reforma no pabillón da Marisma para que o judo pois este máis cómodo do que poda estar agora en este momento, non? Entón, bueno, pois o compromiso noso é seguir avanzando para que o judo pois poda ter ese espazo dentro dos deportes de Redondela. Bueno, continuamos coa política de tratar de dar a conocer canto máis oferta
deportiva mellor no Concello de Redondela, que xa digo, xa está sendo referente, pois como dixo Daniel, en outros ordes de disciplinas deportivas, como un lugar en donde creemos que tratamos de poñernos a nivel top organizativo, pero creo que temos unhas instalacións magníficas para desarrollar pois moitas disciplinas deportivas. Non